Coa chegada do verán tamén aumenta o interese pola lectura. As librarías destacan un incremento das vendas durante estes meses, especialmente de libros pensados para acompañar as vacacións e as xornadas de praia. O verán convértese nunha das épocas máis importantes para moitas librarías. Co aumento do tempo libre e a chegada de visitantes, as vendas de libros experimentan un notable incremento, especialmente durante os meses de xullo e agosto. No verán suele aumentar a venta de libros, sobre todo en bolsillo, para a xente ir á praia, os nenos tamén, xa non están no cole, bueno, os adolescentes tamén, xa non teñen que as lecturas obrigatorias do instituto, entón sí que suele aumentar. Entre os formatos máis demandados destacan os libros de peto, unha opción cómoda e práctica para levar á praia ou de viaxe. A narrativa segue sendo o xénero preferido polos lectores, aínda que tamén teñen boa acollida outras publicacións de entretemento, como os cadernos de pasatempos. Un pouco de todo, pero máis narrativa. En adultos máis narrativa. En nenos tamén. E despois, bueno, en nenos tamén, depende un pouco da edade, pois tamén algo de xogo, educativo, tal, sí. A chegada de turistas contribúe tamén a dinamizar a actividade comercial, convertendo esta tempada nun período especialmente favorable para o sector. É unha temporada forte porque tamén ven xente de fora. Entón, a xente de fora, pois, bueno, tamén fai un consumo maior de libros, xogo didáctico. Porén, non todos escollen a lectura para gozar dos días de praia. Moitas persoas optan por outras actividades ao aire libre, como tomar o sol, relaxarse xunto ao mar ou dar longos paseos pola costa. En playa me gusta pues relajarme, desconectar, estar tranquilo y pensar en mis cosas y pues eso, lo tomo como un momento de relajación. A min gusta moito camiñar na playa. Non suelo estar moito tempo tumbado na toalla. A min a auga sí que me gusta, gustame darme un baño, pero tamén me gusta moito pasear por a area, ir falando tranquilamente. Pois tomar o sol, escápaseme a vista para as mosas de Bover, así, tomar o baño. Aínda que a lectura comparte protagonismo con outras formas de lecer estival, as librarías afrontan estes meses con optimismo, apoiadas por unha demanda que medra cada verán.